Boas, benvidos e benvidas a Youth Power Analysis, un podcast feito por a xente nova. Hoxe imos falar dun tema que nos preocupa bastante, o emprego xuvenil, as oportunidades laborais e todo o que hai detrás de topar o primeiro traballo. Porque estudar xa non garante ter un emprego estable e moitas veces sentimos bastante presión co futuro. Para empezar forte, cal credes que é o maior problema que ten hoxe a mocidade para acceder ao emprego? Eu diría que a falta de oportunidades reais. Hai moita xente preparada, pero poucos postos estables. Bueno, e tamén o tema da experiencia, que piden experiencia incluso para traballos básicos. Totalmente. É como entrar nun círculo imposible. E vos como vedes a situación laboral en Europa? Pensades que estamos mellor ou peor que antes? Creo que temos máis opcións para movernos ou estudar fora, pero tamén máis incerteza. Sí, antes tal vez había menos estudos, pero máis facilidade para quedar nun emprego moitos anos. E ata que punto credes que o desemprego xuvenil é culpa do sistema e non só da persoa? A ver, o esforzo importa, claro, pero hai factores económicos e sociais que condicionan moito. Falando diso, pensades que o sistema educativo prepara ben para o mercado laboral actual? En teoría sí, pero a veces falta práctica real. Eu noto que aprendemos moita teoría, pero cousas como entrevistas ou buscar emprego apréndense fora. E tamén hai diferenzas segundo onde vivas. Claro, non é igual vivir nunha cidade con empresas que nun sitio pequeno. Todas as persoas novas parten das mesmas oportunidades? Claro que non. Influen os cartos, os contactos, incluso o acceso á tecnoloxía. E o país tamén hai lugares onde atopar traballo é moito máis complicado. Agora vou lanzar unha pregunta que seguro que nos toca a todos. Identificádevos co muro da primeira experiencia. Moitísimo. Ves ofertas junior e xa che piden experiencia previa. É bastante contraditorio. Parecevos xusto pedir experiencia para postos pensados para xente nova? Non, deberían valorar máis as ganas de aprender, ou? E dar formación dentro da empresa. Que opinades das prácticas? Son útiles ou son man de obra barata? Depende moito da empresa. Hai sitios onde aprendes un montón. E outros onde faz tarefas repetitivas sen aprender nada novo. Entón, que poderían facer mellor as empresas? Dar máis oportunidades reais e acompañar a xente nova ao principio. Falemos agora da FP. Credes que prepara mellor para traballar? Eu penso que sí, porque é máis práctica. E porque tes máis contacto tamén co mundo laboral. Pero hoxe pesa máis o título ou as habilidades? Cada vez conta máis o que sabes facer. Sí, sobre todo as habilidades, como traballar en equipo ou adaptarse rápido. Que soft skills pensades que valoran máis as empresas? Comunicación, responsabilidade e iniciativa. Bueno, tamén saber resolver problemas. E mirando ao futuro, que habilidades vai pedir o mercado laboral dentro de 10 anos? Moita adaptación tecnolóxica. E seguramente coñecementos relacionados coa inteligencia artificial. Cando escolliches os vosos estudos, pesou máis a vocación ou as saídas laborais? No meu caso, un equilibrio entre as dúas cousas. Eu tamén pensei bastante nas oportunidades de traballo. É posible traballar no que che gusta sen precariedade? Posible, sí, fácil non sempre. Tamén depende do sector. Que riscos ten escoller unha profesión só polo soldo? Bueno, acabar desmotivado, supoño. E facelo só por vocación pode traer frustración se non hai saídas. Cambiaríades de país por traballo? Eu sí, polo menos durante unha etapa, Pode ser unha experiencia moi enriquecedora. pero tamén difícil emocionalmente. Credes que a mocidade coñece os programas europeos de emprego? Eu creo que moi pouca xente. E hai oportunidades interesantes que se desaproveitan. Galicia ofrece suficientes oportunidades para a xente nova. Hai potencial, pero moita xente segue marchando. Sobre todo buscando outra estabilidade. Despois desta conversa, con que idea quedades? Con que o futuro laboral é complicado, pero tamén hai oportunidades se sabemos adaptarnos. E que a experiencia non debería ser unha barreira tan grande. Que cambiaría desde as políticas de emprego xuvenil? Máis apoio ao primeiro emprego e menos precariedade. E, bueno, máis orientación desde os estudos. Para rematar, que mensaxe lle mandaría desas empresas? Que confíen máis na xente nova. Porque ás veces o talento está aí, só falta oportunidade. Vale, agora imos responder a unhas preguntas en inglés sobre este tema e tamén para darlle importancia ao seu uso. Do you think speaking English or being bilingual is important to opening up job opportunities?
Yes, I definitely think speaking English or being bilingual is very important today. Many international companies use English to communicate, so knowing the language can help people find better jobs. I agree. English gives young people more opportunities because they can work in different countries or communicate with people from around the world. Employers usually value workers who can speak more than one language. Also, bilingual people can access more information, courses, and professional contacts. Speaking English can make your CV stronger and help you stand out from other candidates. In what career fields would it be important to be able to speak English? English is especially important in careers like tourism, business, technology, and medicine. In these jobs, people often work with international clients or teams. It is also very useful in science and engineering because many studies and research papers are written in English. Another important field is education. Teachers and translators often need English to communicate and teach students. Even in social media and marketing, English is becoming essential. In your opinion, what is the best way or method to learn English? Do you think knowing how to speak English is important? In my opinion, the best way to learn English is by practicing every day. Watching films, listening to music, and speaking with other people can really help improve your skills. I think combining classes with real life practice is the most effective method. Apps, podcasts, and video games in English are also useful and make learning more fun. And yes, I believe speaking English is very important because it helps people travel, study abroad, and communicate internationally. It is a skill that can be useful for your entire life. How will an experience abroad help prepare you to find a job after? An experience abroad can help you become more independent and confident. You learn how to adapt to new situations and cultures. It also improves your communication skills and your English level because you practice the language every day with native speakers or other international students. Finally, employers usually appreciate international experience because they show responsibility, flexibility, and open-mindedness. Studying or working abroad can make it easier to find a job in the future. Thank you for listening to our podcast. We hope you enjoyed it. See you next time. Goodbye. Bye.